A Consellería de Medio Rural adiantou que ao longo desta semana está previsto un encontro entre a Entidade Estatal de Seguros, o Agroseguro, técnicos da Consellería e as denominacións de orixe de viño afectadas polas xeadas para analizar a situación do seguro no sector vitivinícola e explicar toda a información ao respecto da contratación de pólizas. A conselleira Ángeles Vázquez trasladou á reunión do Consello Consultivo de Política Agrícola para Asuntos Comunitarios celebrado onte en Madrid a dobre problemática que está padecendo Galicia pola seca e as xeadas. O obxectivo é coordinar co Ministerio de Agricultura e Pesca, Alimentación e Medio Ambiente a estrategia a seguir. En este senso, o Goberno Central mostrouse sensible a esta situación e aberto a buscar liñas de colaboración. A conselleira pretende que se axilicen os pagos daquelas explotacións que teñan aseguradas as súas terras para favorecer a súa actividade económica. No caso de Galicia, atenuarase a presión fiscal nas zonas vinícolas de Monforte de Lemos e Sober en Lugo, tanto para cubrir os produtores amparados na DO Ribeira Sacra como os que non. No caso de Ourense, os concellos beneficiados son o Barco de Valdeorras, Larouco, Monterrei, Oimbra, Petín, Rubiá e Vilamarín, e tampouco neste caso están obrigados a pertencer á DO. Toda esta serie de medidas completarán as que xa se están artellando a través da Consellería do Medio Rural, como a creación dunha liña de créditos brandos específica para o sector afectado en coordinación coa Consellería de Economía, Emprego e Industria. Ademais, estaríase a preparar un orde de axudas para a replantación de tal forma que todos os afectados que perdan plantas poidan ter produción en anos vindeiros.